Moi boas noites. Eh, son Carlos Meixide. Supoño que xa me coñeceredes por series como un mundo de historias. Ben, hoxe estou aquí no Carballo Interplay porque, de alguna maneira, creo que saibades que hoxe vai acontecer unha cousa extraordinaria no pazo da cultura e é que a partir das oito e media vamos a vivir unha experiencia única. A Consellería do Tempo organizou unha viaxe que vai traer dende o pasado os irmáns Lumieira para presentar a entrega de premios. Quen son os irmáns Lumière? Os irmáns Lumière son os verdadeiros inventores do cinematógrafo, non os irmáns Lumière que foron uns eh, pillos que aproveitaron para roubarles o apelido máis a patente. Os irmáns Lumière, eh, os estarán aquí o irmán maior, eu, eh, o máis guapo, o que ten barba, e o irmán pequeno, e seremos, digamos, os mestres de cerimonias dunha gala que, da que está eh, enfocada enfocada caros novos contidos digitais, queremos que tamén teña ese encanto dos pioneiros do cinematógrafo que exista un festival como Carballo Interplay pareceme increíble e pareceme increíble sobre todo porque teñen a fouteza e a ousadía de nos contratar para presentar a gala de, de premios eu devo dicir, isto, obvio, toca madeira, pero sempre que presentamos de alguna maneira hijo e Meixi de alguna gala, sempre ese festival acaba pechando na seguinte edición. Esperemos que aquí non aconteza. Fostes moi valientes, a verdade, por contar con nós e por iso eu creo que un festival destas características ten que existir, claro que sí. Ademais dá gusto ver por Carballo, ver toda esta animación por aquí, por, por, por la cidade e, e o gallar que, que se xa por moitísimos anos. Claro que coñezo Carballo eh, de hai moito tempo, de, de feito aquí, tiven bastantes experiencias vitais eh, notables, eh, aquí viña eu a xojar o balonmán porque eu son da Coruña e viñamos a xogar contra os do Xiria que eran uns animais e eu era o porteiro, tiña que agacharme así cada vez que viña aquí a Carballo levábamos unhas malleiras notables despois aquí en Carballo, cos da Ría tivemos a peor actuación da nosa vida que casi nos pega no Paz 20 de Carballo foi unha actuación realmente nefasta pero tamén tivemos grandísimas experiencias, eu aquí teño feito cursos aquí de Carvalho Interplay, un curso sobre o cine en primeira persoa impartido por Eloy Domínguez, e sí, a verdade que dá gusto, porque Carbaño de ademais, é unha, unha, vila que ten unha actividade cultural notable, verdade, que debería ser un exemplo para o resto de Galicia. Como vexo o futuro? Vexo moi interesante, moi aberto a todo tipo de posibilidades, de experimentacións, creo, decir, creo que o mundo efervescente e que de alguma maneira ten moitísimo camiño por andar e é fascinante nese sentido porque hai moitas cousas por facer, moitas cousas por descubrir, moitas cousas por inventar, entón creo que é un futuro alentador, desde logo, non? É como os irmáns Lumiera, os inventores do cinematógrafo que tiñen todo, todo un mundo, unha linguaxe nova por, por, por explorar, pois pues agora estamos un poquinho en ese momento tamén de, dos pioneiros, non? Entón creo que é moi interesante, claro. En todo caso, recomendo a xente que procure tamén ter outra actividade un poquinho máis consistente. Eh, logo xa, a mellor en Estados Unidos, en Xapón, poderase máis, en Galicia é un vexo complicado, pero sempre poderá haber algún sempre poderá haber, terá que empezar a ver subvencións a, aos contidos digitais da Gadic, haberá que buscar maneiras. Home, eu, desde logo, que tamén teño feito así bastantes cousas en internet, como por o gallego me corto la polla ou os vídeos dos da Ría, sei que por moito que teñas un certo éxito ou repercusión nas redes sociais ou, ou neste mundo, ainda así, como para gañar dinheiro non vai dar en todo caso, é un instrumento tamén para promoción de contidos, para promoción de espectáculos, para promoción de, de ideas novas, non? que eso sí que é unha maneira de, de gañar dinheiro indirectamente, digamos. Pero non, para vivir de momento ainda non o vexo, non o verán os meus sonhos. Carvalho Interplay, ata o ano que ven.